Gracias, presidente. En primer lugar, quiero agradecer o apoyo dos grupos de oposición y agradezo a emenda do Grupo Mixto, en la que non a imos aceptar. Nos sí que consideramos que a asociación de conciencia non pode ser aceptable dentro da sanidade pública. Xa expliquei os motivos. Entendemos que cando un profesional, unha profesional, traballa o servicio do xeral da ciudadanía ou da poboación, ten que cumprir con eses dereitos e non poden estes dereitos estar condicionados a que un queira ou non cumplilos. Sucede, como xa o expliquei antes, que isto xa o debatimos relativo, por exemplo, ás persoas en situación enfermas terminais, e o propio Partido Popular apoiou esa emenda de AGE que pedía que non se aplicase a asociación de conciencia, non para os enfermos e enfermas terminais. E nos dereitos das mulleres ten que ser o mesmo. Pero, ademais, dase outra circunstancia. Relativa ás interrupcións voluntarias do embarazo, sucedeu tamén cando se aprobou a lei de 2010 e se permitía esa asociación de conciencia, que moitos dos setores ou setoras non o son por motivos éticos, o son porque como quedaban, digamos, relegados simplemente a realizar esas técnicas, non querían estar simplemente realizando esas técnicas. É dicir, o que hai, o solicitamos na iniciativa, que dar máis medios materiais, medios humanos, e reordear cos traballadores, cos traballadoras, cos profesionais, o que son as atencións que se proporcionan. Ese é o problema. Ten que ser un dereito, ten que ser de obrigado cumplimento e hai que proporcionar medios humanos e materiais. Sobre nada diso se pronunciou o Partido Popular, e a emenda de sustitución do Partido Popular obviamente non a imos aceptar, porque é unha emenda como de paso para justificar o seu voto en contra. Está claro, non se pronunciou sobre a maioría dos puntos da iniciativa e ni siquiera van contemplados na emenda. É dicir, aquí pedimos que se resposta a reclamación. Que problema hai en respostar por escrito? Non o entendo. Pedimos que se informe ao Parlamento por escrito do motivo dos traslados a Madrid. Que problema teñen? O sea, vostede ni se pronunciou sobre iso. Que se adoten os estándares internacionais. Cal é o problema? É que eu, a verdade, non acabo de entendelo. E que se xeren dúas unidades de referencia. Vostede tampouco se pronunciou tampouco sobre o do SIBE, pero relativo ás unidades de referencia. Si vostedes recoñeceron que se realizaban eses traslados a Madrid, a pesar de que aquí non nos informaron cal era o motivo ten que ser que a atención que se lles dá non é a mesma que a atención que se lles dá aquí. Por tanto, non pode decir vostede que aquí se cumple cos protocolos, que se dan todos os dereitos que teñen relativos a un aborto, neste caso, no segundo trimestre, porque senón non habería opción de trasladarlas a Madrid. O caso é que hai diferencia, ali se proporcionan outros cuidados. Por lo tanto, o que solicitamos é que ese cuidado que vostedes agora están a sufragar na sanidade privada se poida facer en Galicia, con profesionais públicos, con medios públicos, e para iso serán dos centros de referencia. Eu tamén son partidaria de facelo en todos os hospitais onde se practican tamén as IVEs, onde non se practican, porque debería ser así. Pero empecemos, alo menos, por ter algún tipo de unidade onde se especialicen os profesionais, por ter ata agora non se está a facer absolutamente nada e levamos a 5 anos de aplicación da lei, e polo tanto esta emenda e remato xa, un motivo, simplemente unha excusa para non apoiar esta proposición, esta moción, e polo tanto entendemos, xa sabemos de que lado está o Partido Popular, que obviamente non é o das mulleres. Gracias, señora.